O conselleiro de Facenda, Valeriano Martínez, e o conselleiro maior do Consello de Contas, José Antonio Redondo, asinaron os un convenio de colaboración entre ambas institucións que permitirá mellorar o fluxo de información e implantar un sistema máis eficiente de render contas. Así, segundo expuso o conselleiro, o convenio asinado ose tendous objetivos fundamentais. Por un lado, mellorar o intercambio de información entre a Administración Autonómica e o Organismo Fiscalizador, a través das novas tecnoloxías e, por outra, implantar un sistema máis eficiente que asilice a rendición de contas que a Xunta de Galicia realiza periódicamente ao Consello de Contas. Estes momentos son que vamos a proceder a asinar o convenio que en desenvolvemento do novo resme legal que ten o Consello de Contas coa última modificación e instada tamén é eh, a iniciativa deste goberno da de Xunta de Galicia a finais do 2015. En consecuencia, o que se pretende é facilitar ese intercambio de información e tamén ir hacia un sistema áxil no que significa respecto do rendemento de contas a que estamos useitos con carácter periódico dende a administración autonómica na súa contextura máis máis xeral. Polo tanto, o que nos dotamos é dun instrumento que ven sendo a comisión mixta que vai a apurar en primer lugar por ese rendimento de contas para que sea áxil. Por ese intercambio de información, aproveitando as novas tecnoloxías, como se señalaba tamén, que nos permite un beneficio mutuo, sobre todo na labor, en este caso, que vai a desenvolver o Consello de Contas, pero tamén para a Xunta de Galicia, o que vai a supoñer... Eh dunha maneira máis áxil aproveitar os importantes informes que se elaboran no Consello de Contas e as recomendacións que nos realizan os distintos organismos ben asunta con carácter xeral ou as súas institucións e eh, entidades para poder así aproveitar dunha, con mellor calidade, con maior asilidade estas cuestións. Polo tanto, hai un beneficio mutuo, tanto para o Consello de Contas na agilización do que pode ser o seu traballo, pero tamén para a Xunta de Galicia que vai a ter esa calidade, esa mellor era no seu labor tamén eh, normal eh, establecer o que saben sendo habitual, pero en este caso máis acelerado votando mandas novas tecnoloxías. Neste sentido, Valeriano Martínez explicou que para a consecución destes fins formarase unha comisión mixta, conformada por representantes do Consello de Contas e da Intervención Ser Alta Comunidade Autónoma. Este novo órgano traballará en iniciativas que propicien render contas telemáticamente, faciliten o acceso á documentación e melloren o seguimento de recomendacións contidas nos informes de control que deseito periódico elabora o Consello de contas.